Máis de 240.000 euros para realizar obras de emerxencia na Praza de Abastos de Pontevedra e o anuncio feito esta mañá pola concelleira responsable do mercado. O principio de unha posta a punto e un acondicionamento do propio equipamento municipal que ten a fase física como a de agora, como as obras que agora iniciamos, pero tamén a posta en marcha do primeiro andar. Con estas obras, o goberno local busca corrixir varios problemas que se manifestaron despois dos temporais de outono. As intensas chuvias provocaron danos en varios puntos, como as cámaras frigoríficas. Reparar as cámaras frigoríficas que tiveron bastantes danos pola presencia de auga no primeiro soto, e iso para nós é importantísimo porque as cámaras frigoríficas son unha peza indispensable no funcionamento. Outra das actuacións contempla a substitución do depósito de augas estanco do mercado por un novo para canalizar as augas, unha obra que o Concello considera prioritaria. Unha obra prioritaria porque temos que garantir a salubridade e todas as condicións necesarias para que o mercado funcione axeitadamente. Este novo depósito estanco tivemos varias dúbidas á hora de onde podíamos instalalo para que son obras con certa complexidade e ao final optamos por deixalo onde está neste momento, que é no cuarto das cámaras. Mellorar a instalación eléctrica e completar as canalizacións da rede interior de saneamento e a súa conexión coa municipal son outras das intervencións. A intención é que as obras interfiran o menos posible no funcionamento do mercado.